O goberno local de Vilagarcía valorou a sentenza contra a autoridade portuaria polos vertidos no recheo do Porto. A portavoz dos socialistas considera que o proxecto foi unha aberración e expresou que a presidenta do Porto parece non importarlle o asunto. Aberración que, como todo mundo sabe, e está demostrado na propia sentencia, se fixo sen ningún tipo de proxecto, sen ningún tipo de estudio de impacto ambiental. Esta señora o que fixo foi permitir que 7.000 metros cúbicos de escombro fosen volcados directamente na dársena do peirao de Vilagarcía, co atentado medioambiental que eso supón. A sentenza, ademais de condenar con 20.000 euros o Porto de Vilagarcía, tamén ordena a reposición da legalidade. Tani García explicaba que tampouco saben como fará a autoridade portuaria para arranxalo. O sea, repoñer a legalidade vai ser difícil. Pagar a multa a señora Sarario Franco non lle preocupa, porque como pagamos todos, que non paga ela, cando a responsabilidade, porque entendo que ten un corpo técnico suficientemente preparado, a autoridade portuaria, para saber que este tipo de actuacións están absolutamente prohibidas e que, dende logo, que amosa é a súa falta de respeto polo noso medio ambiente, non lle preocupa moito Vilagarcía e, desde logo, a noso contorno medioambiental tampouco parece que lle preocupe en absoluto. A portavoz do goberno local exixe a Sagrario Franco que dea unha explicación. Entón, nós sí queremos falar deste asunto. Nós pedimoslle públicamente explicacións, pediremos explicacións tamén no vindeiro Consello da Administración do Porto e xa temos rexistrada unha pregunta no Parlamento de Galicia a través do noso compañeiro diputado Julio Torrado, preguntando tamén pola responsabilidade que ten neste caso pois a presidenta ou os seus responsables sobre este atentado medioambiental que foi decidido pola autoridade portuaria. Dende o goberno local tamén exixen á presidenta da autoridade portuaria e a todo o grupo municipal popular que pidan disculpas tanto a Vila como ao concelleiro Lino Mouriño, destituído no 2014 do Consello de Administración do órgano do Porto por denunciar este proxecto.